No vídeo de hoxe vamos a facer un electric man. Espero que vos guste. Os materiais que imos empregar son un tornillo, fío de cobre e unha pila. Pero como os tornillos que teño son moi pequenos, vou a probar a facelo cun desaparafusador. Ah, e tamén temos que utilizar unhas pinzas. Como primeiro paso, imos enrolar o cobre ao desaparafusador. E así ata acabar. Agora, ao acabar de enrolar o cabre ao desaparafusador, pegámoslle cinta a cada extremo para que non se solte. E agora vamos a enganchar a pinza esta no extremo do cabre este e vamos a porlle no polo positivo. E agora vamos a coller a outra pinza e poñela aquí e enganchala no polo negativo. E como vedes, funciona, xa que os clips son de metal. E funciona ben. Aquí remata este vídeo, espero que vos guste e que nun futuro aprendades a facelo.